Hoxe imos a presentarvos os contos interactivos. Os contos interactivos son unha forma moderna de narración que permite ao lector ou usuario convertirse en parte activa da historia. A diferenza dos contos tradicionais, onde só se sigue unha historia lineal, os contos interactivos o lector pode tomar decisións que influen directamente no desenvolvemento e desenlace do relato. Este tipo de contos combina texto con elementos multimedia, como poden ser imaxes, sons, animacións e incluso videoxogos. Moitos deles preséntanse de maneira digital, xa sexa como aplicacións, libros electrónicos ou páxinas web, o que facilita unha experiencia máis dinámica e atractiva. Entre as súas principais características atopamos interactividade. O lector toma decisións dentro do conto, o que fai que cada lectura poida ser diferente. Finales múltiples. Dependendo das eleccións que se fagan, a historia pode ter varios desenlaces posibles. Uso de tecnoloxía. Adoitan aproveitar recursos digitais que enriquecen a experiencia narrativa. Elementos multimedia. Integran imaxes, sons, música e a veces vídeos para crear unha lectura máis envolvente. E estimulan habilidades cognitivas, fomentan a toma de decisións, a creatividade, o pensamento crítico e a comprensión lectora.